son a cociñeira dun comedor escolar, estamos nunha parroquia de Vigo que se chama Coruso, estamos no rural, aínda que hai autobuses que veñen dende a Plaza de España de Vigo. Temos 180 comensales, bueno, hai 170 nenos matriculados no cole, 174 creo que son, e comensales somos 201, porque estamos, bueno, os profes, o personal de cociña e as nais voluntarias que traballan no comedor, o sea, estamos por encima dos nenos matriculados no cole. Iso para nós é éxito, sabe? Estamos moi contentos porque iso quere dicir que funciona ben o comedor escolar. Despois do confinamiento, se puseron en contacto comigo desde Slow Food Compostela, que eu non conocía, a verdad, esta empresa. Entramos nos elixiron para, entre todos os coles de Galicia, para entrar na campaña como local. A Xunta, con fondos da Xunta, nos proporcionaban a nos produtos de tempada, con certificados en ecolóxico, con ISPs, con artesanía alimentaria. Entonces eu aí empecé a aprender moitísimas cousas. Foi un antes e un despois, en como 4 ou 5 anos estamos en verduras e hortalizas nun 80%, todo o que hai en ecolóxico todo o collemos, yogures, leite, os ovos todos que entran son ecolóxicos, queixos, castañas, polo. Facemos unha actividade con eles que se chama Consello de Comedor. É preciosa esa actividade porque vais a un representante de cada clase ou dous, nos sacamos o calendario de froitas e verduras de tempada e vamos diseñando o menú do mes seguinte. Eles son os que me piden, entonces encaixamos, pois se me pides este polo vamos a meter de primeiro un brócoli ou unha leituga ou que sexa de tempada. Nós non temos unhas recetas cerradas, todas as recetas son distintas porque unha crema de verduras de setembro non é a mesma que en noviembre. E nos damos conta que eles xa consumen ese tipo de produtos nas casas, porque as familias nos preguntan onde mercamos e como poden conseguilos. A nivel de saúde, eu leí unha vez que nos alimentamos a nenos, no? Dende 3 anos aos 11, 12 marchan algúns. Dicen que consumir alimentos libres de químicos e pesticidas que é fundamental para o seu desarrollo cognitivo. Entonces, pois, nos estamos nesa liña. Sí que queremos que o mellor, aparte, non só para a saúde, senón os sabores son totalmente distintos.